Como cada ano, o Centro de Información á Muller de Boiro organiza unha serie de actividades ao redor do 8M. O acto central terá lugar o venres 7 ás 11 da mañá na entrada da Casa do Concello. Diversas entidades sociais e educativas sumáronse á programación, como é o caso da Cruz Vermella, que a través dos seus talleres de memoria participará no proxecto As Mulleres, motor da nosa vida, promovido polo IES Praia Barraña. As mulleres sempre foron o motor do noso pobo, por iso as mulleres dos talleres de memoria queren expoñerlle aos xóvenes que non soamente se dedicaron ao cuidado das súas familias, senón tamén que foron pioneiras no traballo fora do domicilio. É por iso que queremos levar esta actividade aos centros educativos, onde lles van a explicar de primeira man como foi, digamos, ese primer paso a traballar fora do domicilio, aparte de cuidar as súas familias. Tamén a hostalería colabora co Concello en prol da igualdade. Durante todo o mes de marzo, o local Gin Lab ofrecerá a hamburguesa especial Naomi Parker, en homenaxe á activista norteamericana. No verán realizamos unha colaboración con diferentes establecementos de hostalería e restauración. Fixemos un protocolo para detectar os acosos, para detectar eses acosos posibles, que saber facer, como detectalos e como abordalos desde a hostelería, os acosos sexuais ou por razón de sexo. Neste caso estamos hoxe no Gin Lab, que é un deses locales que estuvo adherido, e desta quenda, neste anualidade, neste mes da igualdade de marzo, o que tamén nos propuxeron foi continuar con esas alianzas e estableceron unha nova actividade dentro do seu establecemento. Empezamos a falar coas chicas do CIM para facer a colaboración esta, e ocorreusenos a idea de presentar unha hamburguesa que vai levar uns ingredientes en un estilo americano, e ocorreusenos homenaxear a Naomi Parker, que foi a chica que inspirou o cartel de We Can Do It. O programa de actividades complementarase con outras citas, como as xornadas Mulleres Saúde, sesións de adestramento de solo pelviano ou un curso de autodefensa, entre outras.